Unha tendencia está transformando a forma en que convivimos cas nosas mascotas nas vilas. Os parques caninos están a cobrar protagonismo como espazos de socialización e exercicio, pero non só para os animais, senón tamén para os donos. Telo que han educado e cumprir as normas destes espazos é de vital importancia. Nos últimos anos, a presenza de parques caninos nas vilas galegas experimentou un importante crecemento. Vense habitualmente ca cadela para que corra un pouquiño. Sí, é a opción para telos soltos e que corran e que interactúen con outros cas. Aínda que vivo nunha casa, teño finca, valoro ter estes espazos para que podamos socializar os donos dos cans e compartir información, consellos. A importancia nestes espazos radica na súa capacidade para promover o exercicio físico e facilitar tamén a socialización dos cans. De ter un espazo seguro onde os cans poden relacionarse con outros cans e sen ter que ir da correa, porque o can tamén necesita estar solto e cheirar os pis de outros cans e demais. Nalgúns parques podemos atopar diferentes elementos como pasos ou ramplas. Al que teñan os puntos estes de auga, que estea pechado, obviamente, varios puntos de acceso, e bueno, que estea verde, eso xa é unha maravilla. Aquí tamén é fundamental respeitar as normas de convivencia. Tiño sentido común, recoller as deposicións, etc. Telos controlados, realmente. É normal que os cans se enfronten de vez en cando, pero cando isto sucede, hai que saber actuar. Hai que mantener a calma e sabelo controlar, redirixir a atención do can hacia ti, chamalo se tens poder sobre el, e senón, tens que ilo acoller e tens que separar. Vale, pero é importante que tampouco te leves o can, porque el ten que superar os problemas, non? Descubrir parques novos é un bo plan para este outono.